Unha nova polémica na Argentina salpica o kirchnerismo. Un dos homes de confianza dos expresidentes Néstor Kirchner e Cristina Fernández foi detido mentres tentaba agochar unha inxente cantidade de cartos nun mosteiro. Cartos e obxetos de valor obtidos, segundo o xuíz, ilícitamente durante a súa función pública. Crispación entre a opinión pública argentina logo de que a policía detivese infraganti a un exalto cargo do kirchnerismo cando tentaba soterrar case 9 millóns de dólares nun convento da provincia de Buenos Aires, nun operativo que o propio presidente Mauricio Macri calificou de cinematográfico. José López, exsecretario de Obras Públicas durante os mandatos de Néstor e Cristina Kirchner, era o responsable de repartir o diñeiro dos presupostos oficiais entre as empresas contratistas do Estado. O xuíz acúsao de ter incrementado ilícita e injustificadamente o seu patrimonio de xeito apreciable mentre se exercía a función pública. Es lamentable, ha indignado mucho a la población, a todos los argentinos. Estamos todos muy enojados con esto. Este novo golpe para a imaxe do kirchnerismo provocou renuncias nas súas filas. Outros mostraron o seu repudio e desvinculáronse de López, a mesma liña que seguiu Cristina Fernández. A exmandataria advertiu que cando alguén recibe diñeiro durante a función pública este provén do sector privado. Polo de agora, López negouse a declarar.